biolóxicas. Benvidos ao meu programa, son a doutora Eva e hoxe imos a falar sobre un tema moi importante para o noso organismo, que son as froitas e as verduras. Bueno, rapazas e rapazas, como ben xa sabedes, antes de manipular os alimentos debemos asegurar de que a superficie na que vayamos a poñer ten que estar libre de xermes. Falando de alimentos, como ben podedes ver aquí, non imos a estar os todos. Este é o noso amigo Manolo Urrepolo, que aínda que non fala, está moi contento de estar con nós neste programa. Agora vamos coas froitas. Como ben xa sabedes, este é un plátano e ten unha cáscara amarela, pero a que non sabedes que crecen unhas plantas enormes, moi altas, con follas enormes. Ademais, é un alimento que está moi cheo de enerxía, que nos axuda a estar con moita enerxía durante todo o tempo do recreo. Este alimento ímolo a probar despois, pero agora vamos a enseñar unha froita que a que non sabedes que era unha froita. Isto daqui é un tomate e é tamén unha froita, pero a que non sabíades que un tomate é unha froita? Ben, as froitas teñen no seu interior semillas e o tomate tamén, por iso converte nunha froita. Ademais, podemos tomar o tomate de mil maneiras distintas.